Murizábal foi un compañeiro que cumpliu unha labor moi importante dentro do noso sindicato durante moitos anos. Non? Ele, a pesar de que chegou aquí a Galiza a mediados dos anos 70, non era galego, non conocía, polo tanto, a dinámica sindical ni a problemática política e social do noso país, estuvo e tuvo a, a, a visión, a inteligencia, desde o meu punto de vista, de comprender a importancia que tiña o sindicalismo nacionalista do noso país, o carácter de clase, o carácter transformador, o carácter revolucionario do sindicalismo nacionalista en Galiza, e, polo canto, cando o proxecto sindical que ele axudara a fundar a nivel de Estado, que era a CESUD, e mesmo aquí en Galicia, o caso da CTG, pois a nivel de Estado eso se desfixo, el foi dos primeiros que optou por dar o debate dentro da CTG para camiñar cara a fusión coa ING de aquela, non? É dicir, podía ter apoiado e optado por favorecer esa fusión ou esa integración da CTG no, pois, non a organización de ámbito estatal, mas el compreendeu, valorou a importancia que tiña o traballo que estaba a facer aquí a ING daquela aquela, e, polo tanto, entendía tamén que a CTG, en función dos presupostos de clase que defendía, co seu campo e a súa posibilidad de facer un traballo máis, máis acaído, estaba a través, precisamente, de fortalecer o sindicalismo nacionalista unificándose coa ING para constituir a, a INTG. Non? Foi tamén un compañeiro que durante aqueles primeiros anos de transición a mediados dos anos 70, eh, pois marcou, foi un referente, Eh, en moitos momentos en certos sectores, como o sector da construcción o sector do transporte a hora de promover eh, movilización para ir aos convenios dignos e a hora tamén de aproveitar o momento, era a caída do sindicato vertical, impuña esa pluralidade sindical e polo tanto para aproveitar o momento de constituir sindicatos nesos sectores que despois conformarían o que foi no caso aquí de Galiza a CTG e a súa posterior unificación coa E xogou tamén un papel moi importante pois en todo o que foi o proceso posterior de, de reconstrucción e de unificación do sindicalismo nacionalista da INTG e eh, da CXTG e cando deixou os organismos de dirección para dedicarse á abogacía pois seguiu colaborando tamén coa CIGA en todo o que foi posible. Por lo tanto, para nós era un compañeiro querido, un compañeiro que fixo un importante labor de apoio ao que é o sindicalismo nacionalista e, polo tanto, entendemos que nunha data tan significada para nós como é o 10 de marzo, nunha data tan significada para nós como é, en concreto, este 10 de marzo, no que se cumplen o día da Zanove, 20 anos de Constitución da Ciga, era merecedor de que nun acto destas características e fixéramos este pequeno homenaxe, este reconhecemento e este agradecemento pola súa contribución ao fortalecemento Do noso, do noso sindicato. Por tanto, desde aquí, queremos transmitirlle unha vez máis o noso pesar á súa familia polo seu falecemento e agradecerlle o, o esforzo ao compañero Muruzábal para que hoxe teñamos unha organización sindical das características da CIGA.